Avalar é un proxecto que ten como finalidade a integración plena das TIC no ámbito da educación en Galicia. Financiado pola Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria en colaboración coa Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Avalar xa está presente en 370 centros educativos e 1.465 aulas. Grazas a este proxecto, un total de 31.600 alumnos e alumnas están estudando a través de ordenadores ultraportátiles e outros 12.000 beneficianse da instalación de 625 kits de aula digital. Que o alumnado se familiarice co uso destas tecnoloxías no seu proveito, sabendo estructurar, filtrar aqueles que son do seu interese e saber manexarse con destreza con eles. Para o vindeiro curso escolar 2012-2013 está previsto que un total de 60.000 estudantes galegos empregue aulas digitais.